A Asociación Española contra o Cancro da Pobra consegue recadar preto de 7.000 euros na súa andaina solidaria. Arredor de 500 persoas participaron nun evento que demostrou unha vez máis a solidariedade pobrense. A terceira edición da Andaina Solidaria contra o Cancro da Pobra resulta nun novo éxito. Máis de medio milleiro de persoas participaron na cita, recadando aproximadamente 7.000 euros en beneficio da entidade. Unha proba que partiu dende a Praza Alcalde Segundo Durán e que percorreu os puntos máis enlleiros da Pobra. Contou con 2 percorridos de maior e menor distancia para facilitar a asistencia da meirande parte de persoas. Hubo máis de 500 inscripcións, prácticamente pois debíamos ser sobre esos. Creo que solo hubo moi pouca xente que non acudeu dos inscritos, pero debíamos ser sobre uns 500, o sea, que en ese aspecto moi ben, non hubo incidencias, e a verdade é que, bueno, había dúas modalidades, había unha opción, digamos, un recorrido corto e un longo. A xente está visto que aquí na Pobra está moi en forma porque todos nos apuntamos ao longo, non? Ou sea, menos salvo 40 persoas ou por aí, todos os demais fixemos o recorrido máis longo. Bueno, tiña as súas cousas, había algún treito pois un pouco complicadiño, con algunha subida, pero bueno, ao final eran 12 kilómetros, ademais todos terminaron a proba, ou sea que eso quer decir que todos estábamos, por lo menos en forma, a suficiente forma como para facer frente a un recorrido deste tipo. A andaina conseguiu recadar máis de 7.000 euros, destinados todos eles á Asociación Española contra o Cancro. Un exemplo máis, como sinala o alcalde, da solidariedade da súa vila. Que eran sobre 7.000 euros ou por aí. A verdade que a xente implicouse moitísimo, tiveron moi boa recadación, que era o que me estaba dicindo antes tamén en servicios sociais, que foron os que, bueno, a asociación, quero dicir, foi a asociación a que organizou isto, e bueno, quedaron moi contentos pola implicación da xente da Pobra. Bueno, eu creo que eso se repite todos os anos, aquí hai unha implicación moi grande sempre en este recorrido, non, que organiza a Asociación contra o Cancro. Agora, aínda que pasará pouco máis dun día dende o final da andaina, a organización pensa xa na edición do ano que ven, poñendo incluso a mira máis alta. Eu estuve oíndo aí que o próximo ano queren dar un pasiño para adiante e creo que o queren facer implicando a outros concellos, non? O sea que seguramente esa sería, o mellor, probablemente un percorrido por 2 concellos diferentes. A mí pareceme moi boa idea e, desde logo, bueno, estou seguro que vai a salir tan ben como sale sempre todos os anos.